que está pasando agora? Outra emerxencia. Cal é o problema agora? Tranquilos, compañeros, perdonade este incidente, pero pasa que hubo un intento de robo. Querían robar este coche y nada, pero aquí estamos porque o teñen protegido nos máximos estándares de seguridad. Todo aconsellado por Antonio Sardiña, que nos acompaña hoxe. ¿Qué tal, Antonio? ¿Cómo estás? Muy ben, vos tamén, Marcos. Todo estás ben? Todo ben, todo Que te ben, pusiste moi ben. serio de repente? Ahora, Marcos, Sí, ¿qué tal? é que me facías poñer serio. Ai, bueno, que? Estamos aquí falando porque, claro, hai unha vaga de robos de coches que está isto que non para, ou que? Ou non é tanta alarma? Tanta alarma, digo, non a de sonar, a de social. Bueno, eu creo que a alarma social ven a través das redes sociales porque se falan cousas que non moitas veces se desconocen, non? Este día falábamos do tema da chave de proximidade ou da chave normal. A de proximidade é a que te tens que acercar ao coche, non? A de proximidade é que che abre o coche sin Pois aí está, sin pulsar. Estas son as chaves ahora mismo que en TikTok, verdad? Ti está tamén Correcto. en TikTok, en Instagram, en todos os sitios. Están dicindo que son facilísimas de como se chama, desto de clonar. De clonar. De clonar quere dicir que faz unha igual a outra. Dicen que sí, pero non é tan fácil de clonar unha chave, para iso hai que ter uns conocimientos e ter unha serie de ferramentas. Porque aquí o que fan é, sei que teñen un aparato que ti acércanse así, pimba, Que recolle a frecuencia. poñes así, hola, que tal, Antonio, como estás? Muy bien. E xa teño a chave de Antonio. E entonces, según Instagram, din que podo roubar este coche. Pois que precisamos para impedir isto? Pois simplemente un trozo de papel albal. Si Un trozo de papel albal. Sí. Pois sí, señor, temos papel albal. Moi bien, vamos allá. Que máis fai Papel falta? albal, a chave, Unha obviamente. chave? A chave. Muy Bueno, ben. primeiro vamos justificar que o coche abre. O ¿sí? coche, o importante... Ca chave no bolsillo. O importante debería ser un coche bo. É importante. Non me que digo sexa eu, un non? coche bo, Non me digo eu. Moi ben. Polo menos a parte de disfrutar, por saber que... Eu, según entendín, hai que envolver o coche. Envolver o coche por completo. No, como... Por completo. Envolver o por coche. completo. De abaixo Sería arriba, de así. arriba abaixo. O Eso. é así ou de outra No, maneira? no. No, Temos que envolver a perdón. chave. Temos que envolver a chave. Temos que envolver a Pero chave. vamos justificar que o coche abre. A ver, o coche. Ca chave no bolsillo, e ti abres a porta. Pero Sí, este coche é teu, Antonio, é cochazo, eh? No, non é meu. Ah, non é teu, No. Vale. No. Entonces, que Non é meu. había que facer? Bueno, ahora cerramos o coche, vale? Pecha. Pechamos o coche, justificamos que o coche Hai abre que acariciar o coche. ca chave de Ah. proximidade. Home, é como todo, hai que tratalo, non? Non é? Ahora Hai que tratalo. estaría, ahora, Collemos un trozo pedazo de papel. Isto é desalucinar Isto é moi na casa. recomendable se viaxamos, obviamente, parece unha chorrada, pero evitas gastos, evitas... O que sobra, metes o bocadillo, verdad? Está claro, ou os mocos, a veces tamén vale. A os ver, mocos. si non hai moito máis. A ver, dalle aí, metes así. Aí Proteges está. a chave, sinceramente, Metiches. incluso Ocupa cando vas moita á playa. chave, Antonio. Ocupa moita Ocupa chave. exactamente igual que son chaves. E agora, eu Son esas chaves grandes. facer como o coche non o podo Eu levar. hacer como o coche non abre. Ostras! O coche non Como abre. fixeche eso? Madre mía, que maravilla. Isto Simplemente está está aquí. envolta. Si eu agora quito a chave de aquí, fijadevos, quito a chave de aquí. Aí está. Ponto aquí, acércome. Aí vai, coche roubado. Pois o mismo que vale para o bocadillo, como dicías ti, vale exactamente igual para... Moi ben, moi ben. Para Pois proteger entonces, as chaves. esta é unha das maneiras. Outra que vin eu en Instagram é andar con un microondas. No, un microondas como ten esta Llevas así un microondas no maletero. que non pode entrar as frecuencias nin claro. salen as microondas, ti andas cun microondas por aí, Claro. levas un carrito, metes a xa chave está. dentro E xa está. e xa está. Pois este e moitos máis trucos ímolos desvelar hoxe, verdad, Antonio? Home, Moitísimos, está claro. sí, porque non vale a pena andar No. estar preocupado tendo ti Considero que no. gastache os cartos todos da tua vida en comprar un cochazo e que che veñan aí, que che cloren e que marchen con Hombre, él. por supuesto. Entonces, esto con un pouco de papel albal e si non, e co papel albal o divertido é coller e tirarlle, por exemplo, a cámara á cabeza. E así. Xa- Bueno, pues nada. Qué Pues, bueno. Xa me hacia- vexo co microondas pola rúa e co papel albal no peto Vale. para movernos con seguridade. Así Vale, é como vale. se rouba un coche, fijadevos. Está ben saberlo. En Inglaterra, en Inglaterra. Mira que manera, mira que manera. Logo estamos con vos. Marcos está enamorado do coche. Totalmente, gustoulle El moitísimo. pouca Igual está atención lle pensando en prestou a cambiar. Antonio. Estaba no coche. Bueno, pois de contadiño nuns minutos estamos con noso experto en seguridade, con Antonio Sardiña.